Estas imaxes eran temidas. A posibilidade de que pasaran eran altas. E pasaron. O 30 de outubro Jair Bolsonaro perdía as eleccións presidenciais do Brasil co 49,10% dos votos. Xa antes de facerse oficial a victoria do seu rival, Lula da Silva, os bolsonaristas comezaron a bloquear as estradas. Sen recoñecer a súa derrota, o 2 de novembro desautoriza os bloqueos que se están provocando nas estradas do país. O 19 de novembro comezaron as acampadas no exterior dos cuarteis militares chamando aos soldados a que dean un golpe de estado. Quizáis un dos momentos máis destacados foi cando o 21 de novembro os bolsonaristas pediron axuda aos extraterrestres. Ao día seguinte, o Partido Liberal pediu que se invalidaran os resultados das urnas electrónicas máis antigas. O uso da violencia por parte dos bolsonaristas máis extremos comezaron o 13 de decembro, cando un grupo de manifestantes intentou tomar a sede da Policía Federal en Brasilia tras a detención dun bolsonarista. O 25 dese mesmo mes as forzas de seguridade detiveron na capital a un home que dicía ser partidario de Bolsonaro e que estaba preparando un atentado contra o aeroporto da cidade. Segundo o seu relato, ía detonar un camión de combustible contra un avión de pasaxeiros. O 1 de xaneiro Lula da Silva xurou como novo presidente do Brasil, nun día sen incidencias. Pero, o 8 deste mes, centenares de bolsonaristas radicais asaltaron o Congreso Nacional, sede do Poder Legislativo, o Pazo do Planalto, sede do Poder Executivo, e a sede do Tribunal Supremo Federal. Os asaltantes saquearon os edificios e incluso provocaron incendios neles. Horas despois do inicio do asalto, Lula da Silva decretou a intervención federal do Distrito Federal ata final de mes. Decreto a intervenção federal no Distrito Federal com o objetivo de pôr termo ao grave comprometimento da ordem pública nos termos em que especifica. O Presidente da República, no uso da atribuição que lhe confere o artigo 84, caput, inciso 10, e no artigo 34, inciso 3 da Constituição, decreta. Artigo 1º. Fica decretada intervenção federal no Distrito Federal até dia 31 de janeiro de 2023. Algúns dos sinalados son Ibaneis Rocha, gobernador de Brasilia, que foi apartado 90 días do cargo pola Corte Suprema do Brasil por supostamente ser coñecedor do asalto e permitilo. Ademais, o propio Rocha cesou ao secretario de Seguridade de Brasilia, Anderson Torres, quen fora ministro de Xustiza no goberno de Bolsonaro. A policía tamén é acusada de non mostrar resistencia e, incluso, de escoltar aos asaltantes á escena do crime. Quando começamos a assistir pela televisão a caminhada dos vândalos em direção à Praça dos Três Poderes. Chegando lá, vocês acompanharam. Eles invadiram, quebraram muitas coisas e, lamentavelmente, quem tem que fazer a segurança do Distrito Federal é a Polícia Militar do Distrito Federal, que não fez. Houve, eu diria, sabe, incompetência, má vontade ou má fé das pessoas que cuidam da segurança pública do Distrito Federal. Não é a primeira vez. Vocês vão ver nas imagens que eles estão guiando as pessoas na caminhada até a Praça dos Três Poderes. Outro dos sinalados, esta vez polo propio presidente do Brasil, é Bolsonaro, que se atopa nos Estados Unidos desde 2 días antes do xuramento de Lula como presidente. Nós não vamos admitir. Vocês sabem que eu perdi eleições em 89. Eu perdi a eleição em 94. Eu perdi a eleição em 98. E em nenhum momento vocês viram qualquer militante do meu partido, qualquer militante de esquerda, fazer qualquer objeção ao presidente da República eleito. Esse genocida não só provocou isso, não só provocou isso, não só estimulou isso, como, quem sabe, está estimulando ainda pelas redes sociais, sabe, que a gente está sabendo lá de Miami, onde ele foi descansar. Na verdade, ele fugiu para não me colocar a faixa, e é muito triste depois da festa democrática do dia 1º. 2 días antes do asalto facíanse 2 anos desde o asalto. Ao Capitolio, un asalto que garda similitudes co que se produciu en Brasil. En ambos casos, producíronse despois de que os presidentes do país perderan os comicios presidenciais e non aceptaran a derrota. Este feito, engadido a mensaxes de que as eleccións non cumpriran a lei, animaron aos seus seguidores máis radicais a asaltar sedes dalgún poder.